Ves, Mariña, ves? Este é o vieiteiro. San Xoán ten flor xa. Entón, é o que poñemos así nas portas, cortamos así ramas, a poñemos nas portas. Din, a xente de antes di que é pas meigas. Eu non sei, porque eu nas meigas non creo. O que pasa é que, como este é máis vella, este non parece igual a este. Pero sí, son iguales, ves? Colle. Mira, esta xa é distinta. Chamanlle fieita real tamén, pero é distinta. Mira, mira, home, tan velliñas, porque... E para que se utiliza todo isto? Pois mira, utilizábanos tamén para San Xoán. Puñanas a macerar nun balde e despois lavaban a cara pola mañán. Estas son as fieitas que nacen no río. E estas son as que nacen nos montes. Este é o fiuncho, que lle poñemos as castañas, tamén se colle para poñería de San Xoán así nas portas para que non veñan as meigas. Que ben ule. Sí, mire, por ramo de San Xoán ponse isto, ponse vieiteiro, ponse malva, flores. A ver, espera, má. Ui, cantas hai aquí. Mira, ves? Este é a nébola, mira. Ves? Este Para aquí. que se utiliza? Utilízase para poñerlle os bolos do pote, para poñerlle as castañas, para poñerlle as castañas, para poñerlle as morcillas, e tamén para San Xoán. Mira. A mí gustame máis esta que esta. Pois é mesmo, que pasa que este é flor e ao mellor está máis, ten máis potencia. Isa, a ti gustache o San Xoán? Sí, gústame moito. A mí tamén. Poñemos algunhas flores nas ventás, que son os San Xoás, esta flor que teño aquí, Color lila. para espantar as meigas. E a noite pasada de San Xoán, que eu collera unha dunha ventá, puxeracha no ido e estouparacha. E tú levantaraste pensando que era un petardo. E como se chama isto? Iso chamámoslle feinto de cabra, que lle valía para lles botar a noite do San Xoán as cabras para que se deitaran neso co orballo da noite do San Xoán. E gustáballes? Eles non lles gustaba, era igual que outra cousa, se quadra ainda non o querían porque estaba mollado, pero eso para comer non lles era, que non lles valía para comer. Non. E que máis facíades no San Xoán? E vámonos lavar ao río antes de que baixara o sol. E non pillache un catarro? Non, aquelas non tiñamos catarro con nada, querido. Éramos duros. E que poñían nas casas? Adornábámolas con flores, nas ventanas con botellas con rosetas de trébol, sebo de cabra, e as paredes con rosetas de todas as flores, de piorno e de todo o que pillábamos. O que máis bonito se puñera. E ainda hai quen pon algunha flor nunha ventana ou algo, pero xa non é aquela que antes había tantos pequenos e andábamos todos ao que máis bonitos puñera a casa.